O sumiller chantadino Bruno Lobelle participou esta semana na semifinal do certame La Nariz de Oro celebrado en Santiago de Compostela para a zona noroeste do Estado, no que participaron un total de 26 profesionais. A pesar de que este ano non se colará como se si fixo na pasada edición, na final dun dos concursos máis recoñecidos dentro do sector, a experiencia das semifinais coloca a Lobelle un ano máis dentro dun mundo que cada vez acada máis importancia. Eh, os anteriores anos tuven, eh, por decirlo de alguma maneira, un pouco máis de sorte. Pero eh, este ano foi ben, mm, e cando digo ben é que, bueno, tuve a sorte de ir cun compañeiro para que conoces un pouco tamén o que é ese tipo de, de campeonatos, que desde o meu punto de vista é un campeonato eh, sin duda didáctico, xa que aparte do que é a prova práctica e teórica que existe no campeonato hai eh, por atrás unha serie de catas na que se intentan pois, descifrar os millores viños os que para nós son os millores viños ou van a ser os millores viños de España deste ano e despois a nivel personal, a nivel formativo tamén está moi ben porque nos encontramos eh, todos os do sector entonces compartimos moitas cousas e eh, eh, realmente é o que che queda é o que che queda de participar nun, nun campeonato como este A participación na semifinal de la Nariz de Oro que escolle cada ano o mellor sumiller de España permite a estes profesionais coñecer novidades, adegas e seguir a súa formación ademais das probas teóricas sobre viticultura e vinicultura Dentro das probas de habilidades e coñecementos prácticos destaca a dificultade da coñecida coñecida Copa Negra. É unha prova práctica na cal eh, pois nos poñen cinco copas, cinco copas con cinco viños, eh, cinco viños similares, pero eh, de distintas parcelas. Fixade vos cal é complexidade que só nos están eh, separando por parcelas, xa non nos separan nin por variedades, porque é a mesma variedade de uva, pero de diferentes tipos de parcela. Non? Eh, nós temos que tomar unha serie de apuntes, temos media hora, tres cuartos de hora, perdón, tres cuartos de hora para pa intentar pues, descifrar o máximo posible, ou que baixe o noso punto de vista o máximo posible eh, de, de cada un dos viños, e despois eh, nos sentan unha sala aparte con unha copa negra, con unha copa negra, eh, e eh, temos que describir en base ao que tomamos anteriormente que son eses cinco viños temos que describir eh, solamente a través do olfato unha ficha técnica completa do viño que nós pensamos que era que é dos, dos cinco anteriores no? Trátase dun exercicio que mestura coñecemento e experiencia, pero no que tamén ten moita importancia o factor da retención e pode que a sorte. velle describe desde dentro o papel do sumillerismo e o servizo do viño. A finalidade de ser un sumiller é intentar comunicar baixo un punto de vista sempre humilde, de acordo? Que eso quero que quede moi claro, porque non somos ningún xurado no que podamos dictaminar que isto está ben ou isto está mal. É sempre un punto de vista o máximo objetivo posible, ainda que moitas veces é subjetivo, intentamos que sea o máximo objetivo posible, pero moitas veces sempre nos vamos por a, por a rama personal, non? Pero ten que ser un ejercicio objetivo e a finalidade de transmitir, transmitir á xente o, os teus conocementos, xa que ti, eh, ao dedicarte a isto, pois, tes máis, eh, ou probaches máis tipos de viño, ou probaches máis cousas, e intentar explicarlle á xente pois, de a pé, ou que non ten esos conocementos, pois, eh, mirade, hai algo máis. Para este xoven profesional que se move no mundo do viño en moi distintos niveis, a Ribeira Sacra é definida como un recén nacido, un bebé balbuceante que reflicte que se trata da denominación máis nova de Galicia e que conta cun alto potencial por descubrir. Lobelle fai referencia á necesidade de fomentar o papel dos profesionais e a cultura do viño nesta zona. É unha pena que non, na nosa zona aínda non haxa algunha iniciativa en a este tipo de sector, ¿sí? porque, como ben sabedes, nós estamos nunha zona vitivinícola, bueno, por excelencia, que, que é a Ribeira Sacra, e quizá non, eh, non este explotada eh, de todo o que se merezca, ¿sí? porque eu penso que si se pode facer máis cousas, e desde aquí aproveito e mando un chamamento a todas esses estamentos que están... Eh, que están a cabeza hoxe en día e que realmente poden facer este tipo de, de, de eventos. Temos un centro do viño que está en Monforte, en este caso, o centro de viño de Riviera Sacra, que sí está intentando facer cousas diferentes, no que estou tamén colaborando con eles, pero eh, eu penso que se poden facer máis cousas. ¿no? Quero que se reconozca realmente a Riviera Sacra como se merece, eh, bueno, penso que deberíamos facer as cousas ben, Eh, cando digo ben, digo, eh, aquí probablemente o que vou dicir, algúns estarán de acordo, outros non estarán de acordo, non? Pero cando digo ben, digo, eh, temos eh, a sorte de ter varias zonas, no que nos chamamos dentro do conservador Regulador eh, as subzonas, e eh, dentro de cada unha delas facemos varias feiras do viño. Pois que esas feiras do viño sexan feiras do viño, de acordo? Que non sexan festas do viño está ben as festas, pero as feiras do viño son as que realmente tamén poden dar un, un empuxón non? A, a denominación de orixe. Mais profesional. O sumiller Chantadino reivindica certames cun grado máis de profesionalidade e aboga por centrar as feiras cun día ou dous dedicados únicamente aos profesionais e ao sector, independentemente do componente festivo.